A ver, eu non é por nada, pero eu aquí vexo a xente moi desarreglada, A min, non sei, é que hai xente que veu en chándal, pero chándal non chándal la Rosalía, sabes? Chándal, a min dame un pouco de chof. Pois a mí sí que me tería prestado traelo chándal. Bueno, Aquí unha gala, Mira, unha cousa, é a bola onde pensades que podo colgala, porque non... Pois non eu ves o agora sitio. xa non sei. Non hai sitio Penso para que colgala, non. non? Bueno, cho que hai. Pues, Cho que hai. a carreto dende touro, me cacho nada. Bueno, non pasa nada, a ver, somos profesionais. Bueno. Vamos a entrar, non sei, deixalo no chan, que no chan tamén luce moito. Sí, digo que me dá pena, Ahora que non pasa nada, discoteca. vamos facer o que hai que facer, xa está. Canto nos poñan a música, hai enerxía. Estás preparados? Venga, Sí. poñedevos aquí. Cal é a marca? A música. Vale, vale. Non la poña. Bueno, No, que nos poñen a música, coño. Ay, ¡Boa noite! Hola! Que tal? Boa tarde. Dios, Boa que tarde. xente tan guapa. qué guapos todos. Boa tarde. Que ben. Que Boa tarde. ben. Qué alegría, qué ledicia. Non veñen en chándal. Bueno, Veñen guapísimas. Mira. é que eu non dixera nada deso. Ah, vale. Bueno, Jasper, báixame aí un pouquiño. Gracias. Ai. Bueno, benvidas á festa, benvidas todas. Estamos emocionadísimas cooperando con todos os cooperantes para celebrar esta festa das cooperativas, dándonos O así... día do cooperativismo! O ano, Gustavo, eu xa sabía que isto iba a pasar. É o ano do cooperativismo. O ano do cooperativismo, pero comeza hoxe. Comeza hoxe. sea, que no, comeza mira, o- que me din polo pinganillo que non, que é hoxe a clausura, pero... Vaya. A que acaba hoxe. Sí. Bueno, pois xa foi. Vale, pasa nada. bueno, pois hoxe nun ano. Hoxe nun ano, claro que sí. Que nos vexamos aquí tan felices e cooperando Sí, e sí, con sí. esta salud. Claro, nos levamos Bueno, pasa 2 anos cooperando e mirade que cutis, mirade que porte, que estilo. Nunca mellor, nunca estivemos Bueno, mellor. o caso, que esta vai ser unha festa memorable, unha festa desas que marcan historia, unha festa imposible de repetir, e que de feito vai ser a festa que nunca tivemos. E non vos tedes que preocupar de nada, porque a Xunta e Europa xa fixeron todo o traballo. Sí, aquí está todo organizadísimo. Vos só tedes que gozar. Hai de todo. Que queredes? Pan con chourizo, pan con queixo, flocos de millo, fanta laranxa, falta limón, gaseosa. Hai de todo para o tardeo este. Ai, non. Tardeo non. O tardeo é de vagos. Nós aquí facemos after working, coworking, networking, speed dating, college engagement, todo Dancing cooperating. Dancing people porque Dancing people. vimos de pagarlle a SGAE por todo o catálogo. Barra libre, podedes pedirlle a DJ Has Proceso o que queirades. O que queirades. E ademais, un luxo. DJ Berenguela, Oi. badalada simple, badalada dobre, Badalada, que queirades. Don, din, don. E tamén cable de reposto, batería de reposto, están aí os xeradores de emerxencia, aquí non vai faltar a chispa en ningún momento. Cepillo de dentes, apósito, mixtos, de todo, para todos, todas, todes. Caretas, cascos, aló, ao lado da nosa tía Rosa. Hola, Rosa, que tal? Están os números de emerxencia que esperamos que esos sexan necesarios para chamalos e que se unan á festa. Por exemplo, esa protección civil entrando por aquí, ese corpo de bombeires, ese urbaser unidos Claro que aquí sí, ao cooperativismo, as ambulancias todas avisadas e cooperando. Qué bonito, de verdad. E que, bueno, seguramente algún de vos estarase preguntando cal é o hashtag desta festa para compartir a experiencia nas vosas redes. É posible vivir dentro do cooperativismo. Sen interrogante ao final, porque é o matiz importante. Pero bueno, o hashtag é a festa da nosa vida, porque, ai, a ver, é que mirade vos ao redor, é que isto vai ser amazing, que vai ser fucking amazing, que de verdad que me emociono, porque, ai, vos notádelo, verdad? Notades Notámolo a moitísimo. enerxía, notades que aquí hai Notades xente que enerxía. quere mudalo todo, que porque podemos cambiarlo todo, pódense facer as cousas diferentes e desbordamos enerxía dende a punta das dedas ata a raíz do cabelo, porque somos todo, desbordamos, petámolo e todo que se pode desbordar a unha alegría. Gracias. Festa. Moi ben. Sí, ala. Ai, perdón. Nada, que nos... Perdón. Nos viñamos hoxe a compartir unha experiencia de éxito para que vos motivedes, que saibades que a nos vai de maravilla cooperando. De feito, vainos tan ben que para esta noite decidimos mandar a cuñar na Fábrica Nacional de Moeda e Timbre non un nin dous, senón tres golden tickets.
que vamos a entregar esta noite a 3 persoas, a 3 cooperativas afortunadas e que valen por unha función de exclusiva e inclusiva de calquera un dos nosos aclamadísimos espectáculos en cartel. Non é moco de pavo, No? Non. Contas aí as condicións? Sí, pero mira, que non fai falta tanta Mira. explicación que esta xente é lista. Montou unha cooperativa, sabe usar o certificado digital. Bueno, sí, pero Non é- a mecánica hai que explicala porque logo veñen as... Aquí non hai notario Non ni pasa nada, hai que explicalo. Gustavo. A ver, lede ben as instruccións de uso destes Golden Ticket. Son de uso persoal e intransferible e as condicións técnicas corren a cargo da persoa agraciada. Eso sí, moi importante. Esta promoción caduca ao final da gala. Vale? Apurade. Moi ben, imos entregar entón o primeiro Golden Ticket, mirade que cucada, que cousa tan bonita, pode ser voso, atentas. Bañado en porque, ouro. Bañado en ouro. Vamos facer unha pregunta e quen levante a man rapidamente e conteste, leva o primeiro Golden Ticket. Non é exactamente quen levante a man primeiro, sino quen eu vexa que levanta a Que man xa o primeiro. saben que é xente lista. Vale, pois vamos aló. Entón, estades preparadas? Isto tamén é unha cuestión de rapidez, A ver, cantas cooperativas hai aquí con máis de 3 socios cooperativistas? Oh. Mans! Oh, Por aí, aquella. por exemplo, Por aí, el quen? Cabaleiro. Guíame. Vos necesitar un micro aquí? Bueno, Grazas. bueno. A quen é? Vea. Pois ti misma. O de gafas. Era por aquí? Quen? Sí, ese rapaz. Ese Moi ben. mozo, ben mozo. Pois aquí o teu Golden Ticket. Mira, contanos, cantos cooperativistas sodes? Somos 14. Buah. Bueno, moi ben, está moi Vamos, ben. bravo. Un aplauso. Bravo. Bueno. Moi ben. E o nome da cooperativa? Algalia. Algalia. Vale. Logo temos que falar. Moi ben. Algalia de arriba ou de abaixo? Xeral. Bueno. Bueno, pois esta segunda Golden Ticket bota aí esta segunda Golden Ticket vai para ir para aquela cooperativa que leve máis de 7 anos en funcionamento. ¡Qué rápida! ¡Qué velocidade! ¡Qué velocidade! Jesús, Aquí, pero Maravilla. saltade, porque toma, por aquí vamos podemos, comendo as papas. podemos saber cantos anos levades? 8. Moi Oito. ben. Case 9. Un aplauso por Bravo. eses Bonito. Case 9. Moi ben. É que é posible Grandísimo vivir aplauso. dentro do cooperativismo. Sí que se pode. Sí. Moi ben, Bueno. queda un último Golden Ticket, atentas. Non sei, a ver, alguén da Xunta, alguén do IGAPE, alguén cun teatro privado con ganas de programar cultura. Ali hai unha má levantada. Tes un teatro? Tes un Ti teatro? tes un teatro? Ai, Ai, Bueno, perfecto. moi ben. que fabuloso. Ai, Dios mío, que alegría, non contaba eu con esto. Toma para ti, para o teu teatro, imos ali cando ti queiras. Como Vale? se chama? Bea, pregúntalle como se chama o teatro, por favor. Ai, sí. A ver, como se chama o teu teatro? O futuro teatro. Vale, un teatro de mimo. Bueno, podemos facelo tamén. Non pasa nada. Unicornio. Unicornio. Dios mío. Moi Ai, que ben. Un encántame, aplauso encántame. para Unicornio. Bravo. Ai, sí. Pois repartidos estes tickets, decir que nós somos cooperativistas, guapas e listas. Nada máis, esperamos que disfrutedes moito da noite, pero non queremos acabar sen antes pedir. Un fortísimo aplauso. Para un grandísimo e todas nós. fortísimo aplauso para Bravos. todos. Bravos. Moitas grazas. Música! Moi boa tarde a Buenas, todos e a que todas. tal? Que tal? Como estades? Bueno, benvidas a esta gala de clausura do Ano Internacional das Cooperativas. Aquí estamos Iria Ramos, máis eu, Leila Fernández, para pechar este ano
por todo alto. Efectivamente. Ao longo desta tarde imos intentar que coñezades un chesquiño máis o espírito do cooperativismo que, como imos ver, Leila, está presente en moitos ámbitos das nosas vidas. E aquí estamos na Plaza da Quintana, que además é un sitio de luxo, en este escenario fantástico, e vamos a ver un pouquiño, bueno, coñecer un pouquiño máis, que seguro que os que estades aquí xa o coñecedes ben, o modelo das cooperativas, pero ver tamén esas experiencias. É xa o terceiro encontro que estamos tendo estes días. A semana pasada estivemos nos outonos cooperativos tamén para coñecer algunhas destas empresas que traballan aquí en Galicia baixo este modelo. Foron, bueno, neste caso Vida Farma e Clun. E hoxe vamos a coñecer moitos máis exemplos, porque hai moitísimos. Moitos exemplos, e para coñecelos imos falar con moita xente, Leila. De feito, se che parece, porque nós, claro, como vas podcasters, imos ter moitas convidadas, así que se che parece podemos ir presentando as dúas primeiras voces que nos van a acompañar hoxe. Unha delas é Carmen Rodríguez, que é a vicepresidenta do Consello Galego de Cooperativas. E tamén Marta Mariño, directora xeral de Traballo Autónomo e Economía Social. Así que vamos a darlles un aplauso e convidámolas a que suban aquí. Llegó el día, después de todo este año, preparando, xa estamos aquí todos reunidos. Como ves? A verdade é que sí, Marta, pois, como ves? Un día para celebrar, pero sobre todo estou me lembrando de cando empezábamos todos nerviosos a facer todo un plan de traballo para facer actos, eventos, jornadas, foros, donde justamente lle damos ese valor porque hai que conocer, pero tamén recoñecer o valor das cooperativas. Eu, se me permites, Marta, solo un apunte. Moi importante as cooperativas, pero sabedes cal é a alma e o corazón? Moitos dos que estades aquí, socios e socias. Eu cada día me quedo máis prendada, porque é algo que levo no meu ADN, ver o valor do arraigo, do orgullo de pertenza, de decir, sí, son cooperativista. Efectivamente, eu creo que hoxe unha das cousas que vamos a ver, que vamos a presenciar, é sobre todo a intención de todo este ano que pretendemos que se siga mantendo, non solamente por ser o ano internacional, pero que se siga mantendo sair á rúa, dar voz a todos os socios, a todas as socias, para que a xente que está de fora, que ahora mesmo está mirando que o que está a pasar aquí, que saiba o que é a cooperativa, as cooperativas e o cooperativismo. Vamos rápido e vamos a ver o primeiro vídeo para que empezades a disfrutar, logo virán máis cousas. Cooperativa escríbese co C de compromiso. Promoven a igualdade de oportunidades e a inclusión. Cohesión. Son freo para a despoboación rural. Son empresas implicadas coa súa contorna. Motor de desenvolvemento local e social. Coñecemento. Contribúen á formación e modernización de todos os sectores nos que están presentes. Constancia. O modelo cooperativo demostrou unha destacada capacidade de adaptación aos retos dun entorno cambiante, especialmente durante os momentos máis complicados. Confianza. Son exemplo de xestión democrática e transparencia. Corresponsabilidade. Xeran postos de traballo dignos por todo o territorio nos que todas as socias e socios teñen poder de decisión. Consumo responsable. Son produción de proximidade. Son responsabilidade ambiental fronte aos retos do cambio climático e a transición enerxética. Coordinación. Un sector diverso e unido que se apoia na tarefa de consolidar o cooperativismo en Galicia. Comezo. A fórmula do cooperativismo pode dar solución a moitas das inquedanzas da mocidade, ofrecendo vantaxes para iniciar e consolidar un proxecto propio. Cooperativa escríbese co F de futuro. Nos últimos 10 anos, creáronse en Galicia arredor de 1000 novas empresas que apostaron polo modelo cooperativo. 2025, Ano Internacional das Cooperativas. As cooperativas construen un mundo mellor.
Pois aí case vai acabado, 2025, ese ano internacional. Estás acabando o ano, pero as cooperativas siguen traballando. Sí, por suposto Por que supuesto. sí. Bueno, dicíamos, moitas gracias a Marta e a Carmen e agora vamos continuar. Metémonos en materia, metémonos xa en materia. Imos contarvos un pouquiño que imos estar facendo hoxe aquí. Como dicíamos, vamos a coñecer exemplos desas cooperativas que aquí en Galicia pois apostaron por este modelo e para ver tamén o seu impacto real na sociedade, porque hoxe vamos a intentar dar resposta a unha pregunta que pode ser moi amplia e a vez moi concreta, que pode ser realmente vivir dentro do cooperativismo? E a súa resposta poderá sorprender a algúns e a outros moitos non, Ollo aí. Tamén contaremos, ademais das conversas que adiantábamos antes, con algunhas sorpresas, como a intervención de moitas creadoras de contido en galego que nos achegarán algunhas preguntas, cuestións á mesa, Leila, e algún cousiño máis, vai que sí? Pois sí, tamén vamos a ter, por suposto, xente deste sector, pero vamos a empezar con estes vídeos de creadoras de contido, bueno, sobre esta temática, e ímos a comezar con, non sei se a coñeceredes, pero Leti, a do Chinto, chamase en redes sociais e é a nosa historiadora de confianza. De confianza, por suposto que sí. Efectivamente, e ela vai nos a contar un poquinho deste do cooperativismo, que ao mellor pode nos sonar moi moderno, pero isto venden de hai moitos anos, así que escoitámola, Leti. Ola rapazas, que tal todo? Bueno, por se non me coñecedes, eu son Letia do Chinto, historiadora e divulgadora cultural. Por se non o sabedes, estou moi interesada na historia das mulleres da Galiza rural. E para o meu TFM investiguei sobre os seus traballos relacionados co mar e coa terra. Unha das moitas conclusións ás que cheguei é que foron piares principais para o sector agrogandeiro e tamén pesqueiro do marisqueo, por suposto. E outra das conclusións é que os seus traballos nunca foron recoñecidos polos seus coetáneos e ademais foron invisibilizados. De aí esa expresión de que as mulleres antes só traballaban na casa, cando realmente traballaban dentro e fora, pero bueno. En relación con isto, como credes que afectou e afecta o cooperativismo ás mulleres que traballan no rural? Na actualidade son vistas polos homes como iguais, poden acceder a postos con maiores responsabilidades, son escoitadas, e que retos segue habendo para elas dentro das cooperativas agroalimentarias? Xa sei que son moitas cuestións, pero creo que vos poden levar a reflexións moi interesantes. Bicos a todas! Son moitas cuestións, pero, Leila, eu penso que temos as persoas indicadas para que nos las vayan respostando. Efectivamente, para falar disto, da muller, do papel da muller dentro da cooperación e, sobre todo, no sector primario. Vamos a invitar a que suban agora a Adoración Fernández, socia da cooperativa Ribeira do Navia. Tamén Andrea Piñeiro, da cooperativa Campo e Capela. E a Salomé Cancela, secretaria da Asociación Galega de Mulleres de Cooperativas Agroalimentarias, Nosas Mulleres. Bueno, Dora, Salomé, Andrea, ¿qué tal? Hola, ¿Cómo ¿qué estades? tal? Moi boas. Moi nerviosa. Sí, vos pedir que vos acheguedes un pouquiño os micros para que nos escoite ben todo o mundo e tamén na grabación que se está facendo. Como vistes este vídeo de Leti, estas preguntas? Pois eu penso que toca puntos bastante importantes e fitos e barreiras que todavía temos que seguir rompendo, pero bueno, vamos pasiño a pasiño e o cooperativismo, como ben decides, é unha forma ideal para darlle o lugar á muller que realmente merecemos. Ti como ves, Salomé? Eu creo que estamos adiantando moito, que estamos cada vez as mulleres, en este caso o sector primario, dando un paso adiante e colocándonos ao frente das nosas cooperativas. O 50% do mundo é noso, pois o 50% das nosas empresas, neste caso as cooperativas, tamén teñen que selo. 50% do mundo é noso. E o 50% das cooperativas debería selo. É o realmente? Pois eu non sei se o é ou non o é, pero que si sei é que eu que veño do concello con menos poboación da Galiza, poder emprender dunha maneira cooperativa e completamente horizontal foi a oportunidade que nos tivemos para apuntar polo mundo empresarial, para facelo dende a horizontalidade e para xerar moita rede ao redor da nosa comarca. Bueno, non explicamos que facedes cada unha, realmente, porque aquí xa damos por suposto que todo o mundo sabe quenes sodes, pero o millor non. Ribeira do Navia, comezamos. Ribeira do Navia dedicas á produción ecolóxica de froitas e verduras para a elaboración despois artesanal de zumes, de conservas vegetais. Dicías, no concello con menos poboación, en Negueira de Muñiz. Campo Capela, produtores de leite, unha cooperativa agroalimentaria, e logo temos a Nosas Mulleres, que vos dedicades
tamén ao tema das cooperativas agroalimentarias e que buscades, sobre todo, promover e normalizar a presenza das mulleres nos consellos reitores. O que estábamos a falar de que unha cousa é, se cadra, por suposto, esas iniciativas emprendedoras, pero tamén que, o famoso teito de cristal, non? Que unha vez que comeza a cousa, cando sigue adiante e sigue arriba, que sigamos aí. Que sigamos aí. Bueno, pero ademais tamén son socio dunha cooperativa. Ademais de pertenecer á asociación, para iso teño que ser socio dunha cooperativa tamén. Eu dedícome ao viño, son de Viña Moraima. E como ves o tema este do teito de cristal? Eu creo que sigue sendo complicado. Seguimos poñéndonos moitas trabas, as mulleres seguimos sendo moi exixentes con nos mesmas e eu creo que é unha pena, porque precisamente si hai un sitio onde podes intentalo todo é no cooperativismo, porque é un sitio onde ti nunca vas a estar soa. Ti sempre tes o teu consello rector, os teus compañeros, as tuas compañeiras de cooperativa, e eu creo que é o sitio perfecto para quitarse de medos, quitarse de trabas e tirar para adiante. En calquera dos casos, que podemos facer ou como se poden animar máis as mulleres a conquistar estes terreos que, como comentabas, Salomé, se cadra polo noso propio síndrome da impostora ou, ademais, non nos atrevemos a conquistar? Eu penso que realmente dentro das cooperativas agroalimentarias e aplicable a outros modelos, si nós realmente somos as que a forza de traballo en sí, temos que saber defender o noso traballo e o simple feito de entrar dentro dun consello de reitor ou incluso facer certas negociacións moitas veces destinadas ao papel dos homes, eu penso que temos que empoderarnos moitísimo máis, que nos valemos, somos continuadoras dun legado importante que fixeron as nosas antergas e que temos que loitar por iso. Temos que loitar por iso e facernos valer porque está máis que demostrado. De feito, estaba me vindo á cabeza unha imaxe do campo de hai 100, 200 anos ou o que sexa, ti que ves unha muller cun sacho ali, o sea, tal cual. E a mellor unha vaca ao lado. E hoxe en día, ademais, a muller está moito máis integrada no mundo laboral, de feito máis profesional, pero tamén estamos moitísimo máis preparadas e somos completamente válidas para desempeñar funcións de administración ou papeles importantes dentro das nosas empresas. Sentimos de alguma maneira tamén continuadoras desa tradición, desas mulleres que durante tantos anos mantiveron, claro, estamos falando do sector primario principalmente, en este caso, sentidesvos tamén continuadoras desa tradición? Pois sí, a verdade é que, por exemplo, no noso caso, que é Negueira de Muñiz, que nós non somos de alí, e que viñemos de Novas e que hubo unha construción dun encoro que rompeu como toda a estructura que había nese lugar, para nós ese legado é superimportante, é como a fonte de donde bebemos cada vez que queremos tirar para adiante, é un pouco beber do pasado para coller raíces no presente e botar frutos no futuro. Siga vendo, hai cada vez máis proxectos liderados por mulleres no rural? Sí, porque, por exemplo, eu vou non aplicar ao caso da nosa empresa, na nosa comarca, en A Capela, na comarca do Ferrolterra, a muller desempeñou un papel importantísimo no desenvolvemento económico, basicamente porque nós temos moi preto os estaleiros, é dicir, como Astano, Navantia, e tiñamos empresas grandes como Endesa, é dicir, toda a dinamización económica e industrial se centraba moitísimo nos homes, pero realmente o motor económico moitas veces invisible eran as mulleres. É dicir, as mulleres, cando sucedeu todo o tema da reconversión industrial, moitos deses soldos desapareceron e gracias ao traballo das mulleres que facían na casa, que solamente traballaban na casa, como decía Leti, pois axudou moitísimo a que os fillos estudiasen, a que os homes tivesen igualdade de oportunidades, a progresar, é dicir, as mulleres seguimos sendo motor económico e a dinamización económica dunha zona sobre todo moi despoboada. Entonces, o traballo das mulleres é demasiado importante e, ademais, nos sentímonos como un pouco continuadoras do cariño, do mimo co que se facían aplicados os nosos produtos, pois eran feitos polas mulleres, é dicir, as mulleres eran quen ordeñaban as vacas, eran quen coidaban dos animais e era con que demostraban ese cariño e con esa materia prima alimentando a súa familia e aos seus amigos. Entonces, traballar
traballar continuando ese legado e toda esa forza que fixeron para crear o que hoxe en día nos temos, pois é importante non desperdicialo, non? E o último xa, falando un chisco do futuro, así sucintamente, que cambios se poden facer de cara ao futuro para que máis mulleres se sumen ao modelo cooperativista no agroalimentario? Pois eu creo que é fundamental ter a titularidade da tua explotación. Se ti non és socia, non podes acceder ao Consello Rector, non podes acceder a mellores traballos, a mellores funcións, non podes dirixir o teu traballo, non podes dirixir a comercialización do que faz despois. Entón, eu creo que é fundamental pois eso, a cotitularidade das explotacións para que a muller sexa dona tamén da súa explotación e a partir de aí, pois, animarse a dar ese paso adiante, a meterse nos consellos rectores, a meterse en asociacións ou en outros organismos superiores que hai para que a forma de traballar, que leva o que ela decía, non? Esa tradición que estamos levando a excelencia, porque a verdade é que o cooperativismo agrario en galego creo que é excelente en todos os sentidos. Eu creo que é moi importante que podamos seguir como mulleres ese camiño desde abaixo hasta os últimos puntos. Pois a ver se é así. Non sei que vos parece que despois destas conclusións podamos continuar afondando no cooperativismo a través dun vídeo que nos preparou a Vaca. O campo galego foi, é e será a cooperación. Traballo compartido e axuda entre veciños. Unha tradición que se converteu nun modelo de vida e que segue vivo transformado en cooperativas. Persoas agricultoras e gandeiras galegas fai xa 100 anos decidiron unirse para ter máis forza, xuntas baixo o marco das cooperativas. Este paso permitiu e permite acceder a mellores recursos, ás tecnoloxías máis avanzadas, a formación útil e a un asesoramento profesional. Hoxe en día, nós, as cooperativas agroalimentarias galegas, formamos, asesoramos e acompañamos ás súas persoas socias e traballadoras. Axudamos na mellora de coñecementos, potenciamos habilidades e impulsamos a innovación. Unha mellora continua, cun obxectivo claro, fortalecer ano a ano o sector do noso agro galego. Os beneficios para as nosas persoas socias son claves, xa que reducen os custos de produción e comercialización e obteñen mellores condicións de mercado. E é que facendo equipo, prodúcese mellor. En ese camiño, imos seguir cooperando xuntos. Que ben resume este vídeo de Agaca. Iso que estábamos falando da importancia de hacer redes, desa cooperación, dende logo, e sobre todo tamén do papel da muller en este sector primario. Que facendo equipo prodúcese mellor, non? Dicía o vídeo. Efectivamente. Bueno, moitísimas gracias, Dora, Andrea e Salomé, por aportarnos a vosa visión, vos que formades parte deste sector primario tamén. Compañera, continuamos, isto non para, ainda nos quedan moitos temas dos que falar, moito que descubrir no que afondar, e é que Leila, escoitando estas mulleres, non puiden evitar pensar na protagonista do seguinte vídeo. Por que? Pois mira, porque son como Marina, guapas, listas e cooperativistas. Bueno, perfectas. Claro. Así que che parece si collemos ahora o vídeo desta empresa de Marina, guapa, lista e cooperativista, que nos vai tamén traer o xeito que fixo antes Leti Adochinto, pois unhas preguntiñas para... Ui, que pasa? Vale, pero espera. Que pasa? Espera, Marina vai nos contar moitas cousas ahora, que ela sabe moitos datos de cooperativas, porque ela tamén é cooperativista. É verdade. Pero eu quero preguntar antes ao público unha cuestión. A ver, vamos a levantar maus, quenes creades. Ollo? Controlades de facturación anual das cooperativas galegas? Controlades, más ou menos. Vexo caras confusas. Bueno. Vale, a ver. Quen cree
que levanta a man, que a facturación anual das cooperativas galegas é inferior a 3.000 millóns de euros. Nadie. Inferior. No, Ui, que optimistas todos, Sí. Home, que hai moitas, é verdad, hai moitas. Hai moitas e entra e sale billete, é verdad. Bueno, entonces quen cree que é superior? Pero bueno... Hai moito indeciso, e moito aquí os indeciso, indecisos, Ou tímidos vamos a ou ver. indecisos. Bueno, pues efectivamente Bueno, é non vos vamos, superior. no, hombre, non íbamos a decir, íbamos a Pero deixar xa que fixen dixera Marina. spoiler. Bueno, pues que non lo diga Marina. 3 curiosidades sobre las cooperativas gallegas que te van a volar la cabeza. Porque sí, tu dinero puede ser más interesante de lo que tú crees. Primera cosita, las cooperativas gallegas facturan más de 3.000 millones de euros al año. Toma ya. Y lo mejor de todo es que este dinero no se queda en las manos de unos pocos, sino que se reinvierte en la gente, en la comunidad. Vamos, en las cosas que realmente importan. Segundo dato, estas cooperativas generan más de 11.000 puestos de trabajo y la mayoría duran más de 20 años. Es decir, estabilidad de verdad. Nada de esos contratos que desaparecen al mes como por arte de magia. Y tercera curiosidad, aunque parezca poco, las cooperativas representan un 2% de la economía gallega. Puede parecer muy pequeñito, pero si pensamos que es para algo justo y sostenible, eso es un montón. Y además, cada año seguimos creciendo. Así que ya lo sabes, guapi, tu dinero puede trabajar de otra manera, apoyando un modelo en el que la gente y la cooperación están por encima de todo. Así que, majas, ¡que viva el cooperativismo galego! Pues ¡Que viva! Bueno, fantástica Marina. Tremendos datos, Sí, tremendas a verdade que cifras. Sí, e imaginade todo o que nos queda por descubrir do cooperativismo galego aínda nesta tarde. Que E, o que bueno, vamos na vida polo xeral, amiga. Imos seguir falando de cifras e de cartos, que nos interesan moito a todos Bueno, sempre. E son tamén teñen o seu importantes. oco dentro Sí, do cooperativismo. sí, Son sí. moi importantes, desde Sí. logo. A quen vamos a invitar agora a subir con nós? Pois imos convidar a dous amescos que imos falar de finanzas. Un deles é José Manuel López Marcos, director comercial de Caixa Rural. Un aplauso. Un aplauso, por favor. E tamén vai subir Antón Insua, da Secretaría Técnica de COP57 Galicia. Bueno, José Manuel, Antón, que tal? Ben, Como estás? fantásticamente. A ver, moi vos ben sabíades... acompañados. Vos, moi ben, claro que sí, nós tamén. Vos sabíades o dato da facturación anual das No, cooperativas? pero apostábamos a alza. A alza, non? Parecía, a Pero ver... levantastes a má ou non? Porque houve aí moitos tímidos, Sí, sí, eu apostei vale. polos 3.000. Moi ben, gracias, José Manuel, por participar. Igual tiñamos que haber tirado máis polo alto, Igual para sí, confundir igual un pouco sí. máis. Bueno. Bueno, contádenos, vos, antes de nada, nós non sabíamos que había cooperativas tamén no sector das finanzas. Entonces, contádenos, Caixa Rural e COP57, que facedes en cada unha? Pois Primeiro mira, ti, Caixa Rural Galega é unha cooperativa financiera que fai banca generalista e universal, no sentido de que non temos limitacións en canto a quen poda ser socio cliente e tratamos de ofrecer todos os produtos e servicios propios do sector, non? A base social e cooperativa, somos máis de 22.000 socios a día de hoxe. A parte de socios tamén temos clientes, é dicir, hai xente que usa os servicios da cooperativa sin necesidade de ser socio, pero cantos máis socios xamos, evidentemente, tamén. Outra característica é que tamén somos banca confederada, porque formamos parte dun grupo, o Grupo Caja Rural, que é un dos maiores grupos financeiros do país, e que nos permite a entidades de tamaño máis reducido, máis pequenas, pois chegar a ofrecer servicios de calidade e seguir mantendo pois, esa visión local cos núcleos de decisión locales sin pertenecer a digamos, unha central, non? É dicir, nós somos 30 entidades financieras que temos unha compañía de servicios informáticos, temos unha compañía de seguros, temos un banco, e todo iso nos sirve para que unha entidade relativamente pequena, como por exemplo Caixa Rural Galega, pois poda dar un servicio ao nivel pois, de calquera entidade financiera do país. Bueno, relativamente pequena, pero 22.000 socios. Sí. Solo en Galicia. Bueno, seguramente teñamos socios que vivan fora de Galicia, pero porque queren vivir eles fora de Galicia. O noso interés está en Galicia, tanto polos socios como pola actividade. Bueno, e no caso de COP57? No caso de pois, a ver, COP57 é unha cooperativa de servizos financeiros éticos e solidarios. Entón, temos aí un lote de etiquetas de que somos cooperativa, co cal partillamos todos eses valores cooperativos que xa van traslucindo nesta sesión de hoxe,
pero a maiores o que ofrecemos non somos unha entidade financiera propiamente, non temos digamos, regulación polo Banco de España nin demais, pero sí que temos un modelo autoxestionado que nace fai 30 anos en Cataluña, que foi chegando ao resto de partes do Estado español e en Galicia xa levamos 14 anos funcionando. Somos unha cooperativa de servicios, ofrecemos un servicio financiero con toda unha gama máis ou menos amplia de produtos financeiros, pero xustamente destinada a un perfil de entidades que son únicamente entidades de economía social e solidaria. Es decir, non financiamos a terceiras persoas, a autónomos, a SL, sino que circunscribimos a nosa actividade a ese foco e o facemos, ademais, unhas claves indo un pouquiño máis alá, non? Esas claves da ética, que sería ter un control de que entidades son as que poden beneficiarse dos nosos servicios financeiros, que a mes non son clientes, sino que van ser socios da cooperativa e que van ter unha componenda ou unha encaixe perfectamente acoplado cos valores que ten a propia cooperativa, non? E a nosa cooperativa non só vai mirar ou vai analizar o financiamento desde o punto de vista económico, sino que vai ver con moito máis potencia o que é a perspectiva social, o que é a perspectiva medioambiental e, sobre todo, na medida en que son entidades socias, o que vamos facer sempre é buscar a mellor solución para esas entidades. Xa digo, temos, digamos, esas dúas patas das que se benefician do financiamento que ten COP57, pero non nos consideramos un fin en sí mesmo, sino que somos unha ferramenta para, digamos, a economía transformadora. E de onde saen os cartos? Porque esa é a gran pregunta. Esta é a gran pregunta, iso me preguntareu. Os cartos saen de persoas a título personal ou entidades que deciden poñer os cartos alá onde creen que os seus valores van a estar mellor defendidos e onde se vai dar un mellor uso transparente, con trazabilidade e, sobre todo, facendo elementos de transformación social e de soporte de economías moi apegadas ao territorio, como son as cooperativas, ou moi apegadas ás persoas, como son tamén os proxectos de solidaridade e de apoio a persoas en exclusión e demais. Bueno, ao mellor, entre o público, digo eu, que a máis que a menos, ten os seus aforriños, se cadra ilos meter a unha entidade cooperativista, unha cooperativa como a Caixa Rural, como COP57, se cadra tamén axuda a facer parte do cooperativismo, dese espírito? Xa dicía antes, non? Que a xente ou as persoas o que temos é que poñer os cartos ali onde sexan útiles. Entonces, seguramente na nosa casa non sexen útiles para nada e saber que cos cartos que poñemos en aforro en COP57 ou en Caixa Rural o que se vai financiar é economía de proximidade, economía social, outros proxectos cooperativos, creo que sea a mensaxe, non? Que, pois, en vez de telos en entidades que acabarán financiando proxectos mega ultra contaminantes ou proxectos armamentísticos, etc., o que buscamos é que os nosos aforros, os nosos cartos poidan estar ao servicio da sociedade, da cidadanía e dunha xustiza social, incluso. E no caso de Caixa Rural? Pois o mensaxe é exactamente o mesmo. Os recursos que nós recollemos, invertímolos eminentemente en Galicia, e sí que é verdad que percibimos entre a clientela e entre os socios esa inquietude, non? Entidade galega, entidade apegada ao territorio, entidade pequena, cercana, entidade na que incluso é factible chegar a falar con alguén, digamos, que chegue máis alá do ámbito da propia oficina. Esa cercanía que pretendemos dar, pois sí que vemos que os socios e clientes a valoran e é un dos motivos polos cuales acuden a nós, evidentemente. Claro, como se compaxina, como se logra, mellor dito, ese equilibrio entre rendibilidade económica, ¿no? Porque ao final, pues, bueno, todas as cooperativas en xeral son empresas, tamén ten que haber un beneficio, unha rentabilidade económica, e esos valores cooperativos, esa solidaridade, esa sustentabilidade, esa comunidade, como se logra ese equilibrio neste caso? Bueno, digamos que esa base social cooperativa que temos non espera a remuneración que vai a esperar un accionista de unha sociedade anónima, non? O accionista da sociedade anónima vai a pretender maximizar o beneficio e o dividendo e o valor da acción. Os nosos socios cooperativistas non o son con esa motivación, non? O sea, a motivación do socio cooperativista é a ter acceso a un servicio
financeiro a uns precios razoables e non vai máis alá. Iso non significa que esas aportacións non teñan unha remuneración, evidentemente a valoran, pero non é o fin último perseguir o beneficio, co cual, para as persoas que dirixen a entidade, pois o beneficio non é un fin en sí mismo, é un medio para lograr un fin, que o fin é seguir prestando servicios financeiros alá onde podamos chegar e a cantos máis socios mellor, non? O sea, nós necesariamente necesitamos valga a redundancia, o beneficio para seguir medrando e para ter unha estructura, unha fortaleza, unha solvencia que nos permita seguir prestando cartos, que é a nosa función principal. Evidentemente é necesario chegar a eses beneficios. Como non é o fin último, pois intentamos que os precios sexan razonables, nin que sexan excesivos, por suposto, pero tampouco somos unha entidade que a nosa política comercial vaya por grandes ofertas puntuales e, digamos, oportunistas para buscar un hueco e despois sacarlle rendibilidade. Nos levamos trayectorias máis estables e perseguimos relacións duradeiras cos socios e clientes. COP57 entendo que na mesma liña tamén, non? Non. Ui! COP57, como é un modelo distinto, sí que conviña explicar que en COP57 conviven dous tipos de socios e socias. Socias de servicios, que son entidades de economía social, que son as que usan o servicio financiero da cooperativa, e socias colaboradoras. E todas teñen unha persona, un voto. Entonces, todas teñen a capacidade de participar nas estruturas democráticas da cooperativa e o que se produce sempre un punto de equilibrio entre o interese que poidan ter as persoas que poñen o aforro en cal é a retribución que quererían ter e ao mesmo tempo esas persoas son justamente as que tamén son conscientes de que canto máis baixo sexa a retribución que poidan recibir eles, máis baixa vai ser a retribución, o sea, o xuro que se lle cobra ás entidades socias de servicios. Co cal, hai un punto de equilibrio entre esas dúas tendencias de que os socios de servicios quererían que fora, digamos, o máis baixo posible. Entón, buscamos un punto de equilibrio que está baseado basicamente en manter a estrutura, en facer sostible a estrutura de equipo técnico, de local, etc., para poder desenvolver esa actividade. Entonces, xa digo, non a dicotomía, digamos, non se move tanto nos parámetros nos que José Manuel ten, digamos, na súa actividade, sino que se move noutra e que é un proceso que, ademais, se xestiona con participación, con asambleas nos territorios e con unha asamblea global de toda a cooperativa. Entonces, hai, digamos, moitos mecanismos para, justamente, buscar ese punto de equilibrio. E, sobre todo, porque a finalidade última dos cartos que están en COP57 non é o lucro, non é conseguir unha rentabilidade, senón que é saber que eses cartos van a axudar a transformación social, que van a defender valores de respetar a persona e poñer a persona no centro dos proxectos empresariais e económicos, poñer, digamos, o medio ambiente e o entorno como unha barreira, digamos, a salvagardar e, sobre todo, de ter unha perspectiva social de que, bueno, pues sempre hai persoas con maior, menor vulnerabilidade que hai que, digamos, acubillar e dar con respaldo desde eses proxectos cooperativos ou non cooperativos asociativos que están dentro de COP57. Bueno, eu quero decir que esta última parte, sobre todo, eu digo sí. O sea, nós, evidentemente, o beneficio utilizámoslo para poder seguir prestando servicio e para poder chegar a máis xente, tamén con eses criterios de transformación social. Hai que pensar que nós nacimos hai prácticamente 60 anos no medio rural para servir de mecanismo a aquelas explotacións familiares e incipientes e que lles permitise progresar, ¿no? O sea que esa labor de transformación social evidentemente está detrás de todas as decisións e todas as accións que se fan na entidade. Claro, é dicir, que ao final son empresas distintas, todas as empresas funcionan de distinta maneira, non? Oye, moi interesante este bloque sobre finanzas. Eu, polo menos, non tiña nin idea, non sei, Tiria, de que según onde ingrese os meus cartos podía estar axudando a según que obxectivos. Efectivamente. Así que, moitísimas gracias, José Manuel. Eu quería facer, se me permites, unha pequena reflexión, porque houve unha pregunta que se repetiu dúas veces, unha das cales a fixeches ti, que é posible vivir no mundo do cooperativismo, non? Entón, eu estaba aí sentado e lembraba aqueles anos 2008 a 2012, incluso algún máis, no que vivimos unha crisis
entre outras cousas bancaria, aparte unha crisis económica xeral, pero vivimos unha crisis moi dura, cunha reconversión do noso sector tremenda na que un dos modelos de banca prácticamente desapareceu, que foi o sector das caixas de aforro, e ali estábamos as pequenas cooperativas que fomos capaces de atravesar o desierto. Aquí estamos 30 cooperativas do grupo noso, outros representantes de outro tipo de cooperativa de crédito, e todos fomos capaces de seguir adiante, de chegar aos tempos nos que estamos e sin pedir nin recurrir a axudas públicas como houbo en aqueles tempos. O sea que esa pregunta, pois sí se pode. Bueno, ao final son eses tamén os valores do cooperativismo, ese poñer por encima as necesidades tamén da xente. Moitísimas gracias, José Manuel e Antón. Bueno, non dixemos nada. Non dixemos nada. Non dixemos nada. Non dixemos nada, pero... Tremenda banda sonora, ¿no? Un aplauso, por favor, para DJ Has Processor. Por favor. Señor. Bueno, imos continuar. Imos cambiar. Cambiamos. Totalmente, porque se temos cartos, en algo hai que gastalos. Pois sí, mira, é unha maneira de ou valos meter a Caixa Rural ou a COP57 ou gastalos. Efectivamente. Hai que gastalos, efectivamente. Así que imos a falar agora sobre consumo, pero antes imos ver un vídeo da nosa compañeira creadora de contido, Nuria, de Conachadas. Sí, moito falar de cooperativismo, pero poderíamos consumir nunha tarde de recados só de cooperativas? Imos facer a proba. O primeiro que teño que resolver son un par de agasallos de Nadal que teño pendentes. E en Creativas Galegas pensei que sempre teñen opcións chulísimas. Para as peques da casa non pode faltar unha paradiña en Gaia co Crianza, que ten unhas cousiñas, pausa para un capricho lambón, un bico de xeado sempre se lle tomou, aínda que seña inverno, sí. E de última parada, un detalliño para o amigo invisible, que no Numax sei que van ter o que busco. Pois ben, eu penso que a pregunta xa quedou máis que respondida, pero deixemos falar as expertas e que nos digan elas se podemos consumir calquera tipo de produto en cooperativas ou se necesitamos recorrer a outro tipo de negocio. Aí quedan as preguntas e as respostas de Nuria de Conachadas. A resposta vamos a ver agora. Sí, vos que crees? Xa indicaba el ojo. Que se pode. Sí, vexo moitas cabezas asentindo. Mira. Eu xa teño ideas para comprar os regalos de Navidad, que vou un pouco mal de tempo este ano. A ver se colle ideas tamén o Alpalpador, Papá Noel, os Reis Magos, toda esta xente. Toda esta xente que nos trae alegrías, toda esta xente. Que faga falta. Quen mandamos subir agora para falar sobre consumo? Primeiro, por favor, pase por consulta Isabel Pernas, socia da Cooperativa Creativas Galegas. E José Antonio Eiras Vila, socio da Cooperativa de Consumo Nosa Enerxía. Bueno, Isabel, José Antonio, que tal? Moi ben. Como estades? Sí, temos a tenda perfecta, chea de cousas, Xa estades casco regalos de Navidad, vos tamén, non? Sí. Bueno, Creativas Galegas, que é un colectivo formado por persoas, pequenas marcas do eido cultural galego que crean ou deseñan en Galicia, importante isto, e en cuxa filosofía pois prima o que? O traballo de calidade, non, Isabel? Isto é así. E, por certo, que acabas de recibir o Premio Comercio Galego 2025. Sí. Parabéns. Moitísimas gracias, sí. E Nosa Enerxía, totalmente distintos, ambos campos. Aquí vamos a metervos un pouco en aprieto agora ao facervos as preguntas. Pero, bueno, unha entidade onde os socios, basicamente, organizanse para consumir os produtos e servizos que desexades e nas condicións, ademais, que vos mesmos determinades. Vou empezar contigo, José Antonio, porque me causa curiosidade o da enerxía, non? Claro, todo o mundo temos luz contratada nas nosas casas. Por que contratar o servizo de luz nunha cooperativa e non en calquer outro tipo de formato de empresa? Véndenos aquí el modelo. Home, primeiro porque unha cooperativa sempre aporta un valor social, non estás financiando fondos de inversión que moitas veces están fora de España, e que ao final os cartos vanse. Chégate o micro se podes, José Antonio, que estás aí moi lonxo. Ás veces ni sequera pagan os impostos aquí, pero aparte nós temos no ADN a sustentabilidade, dende o principio comercializamos enerxía verde, promovemos o autoconsumo e queremos promover tamén as comunidades enerxéticas para
xerar enerxía local, sostible, ben xestionada, de forma que sexa máis económica e máis sostible tamén. Non nos conformamos simplemente con comercializar de xeito competitivo enerxía eléctrica, senón que queremos ir un paso máis alá. Claro, sempre... Esta é unha cuestión que xa desde que comezamos hoxe está saindo constantemente, que ao final é unha decisión do propio consumidor, en este caso, consumir unha cooperativa ou en calquer outro tipo de empresa. Necesitamos xente que este concienciada con estos valores, non? Ou temos que darlle outros alicientes para que consuman en cooperativas? As dúas cousas. Todos temos que estar concienciados en onde consumimos. Eu creo que a crisis foi un momento que nos fixo estar a todos un pouquiño ser a todos un pouco máis conscientes de que cando nos facemos consumo estamos construindo cidade, estamos construindo historia ou futuro, derivando para un lado ou para outro. Pero en todas as decisións, e cando tomas a decisión de invertir en cooperativismo, pois tamén estás tomando unhas decisións. Pero eu creo que temos que facer todos. No momento que ti gastas os cartos, si consumes por internet, consumes en tenda física pequena ou si consumes no grande, ti estás apostando por un modelo de negocio. Entón, cada euro que soltamos, creo que temos que ser conscientes donde o facemos e por qué. E para canto tempo, porque se ao final estamos soltando pequeniñas dosis de euros, pero facemos en tecido textil con todas as consecuencias e que acarrea, ao final estás construindo un mundo diferente. Estás de acordo, José Antonio? Sí. En principio, ser cooperativa xa para moita xente xa é un aliciente, pero se por arriba, pois, lle ofreces un servicio mellor, un servicio personalizado, se o teu vínculo co cliente, porque non é cliente, se é socio, no caso das cooperativas de consumo, pois é grande, é o prioritario, pois entón a xente non se vai, a xente contrata con nós e non se vai, segue con nós. E credes que realmente a xente é consciente de que está consumindo nunha cooperativa? Ou hai moitos que podemos facer de forma inconsciente, en realidad? Eu, no noso caso, temos unha tenda que vive da xente que merca ali a propósito e que o fai por uns valores e porque toma a decisión de consumir ali, porque ao final estás comprando directamente o produto á persoa creadora e sabes que os cartos que ti estás investindo nesa compra van directamente o 100% a esa persoa creadora. Entón, temos unha tenda onde a xente que entra ali é porque está concienciada e quere facer ese esforzo, porque ao final non é o mesmo mercar na nosa tenda que mercar en Shein ou en Zara ou en, me dá igual, extrapola a donde queiras, pero non é o mesmo, o custo non é o mesmo. Entón, a xente que o fai ali é consciente e quere facelo ali, porque sabe a quen yo merca e para onde van os seus beneficios e quere que así sea. Entón, sí que hai un público do que nos vivimos. Digo eu, Isabel, claro, no vosso caso, no caso das creativas, moitas veces o vosso traballo tende a ser, ou polo menos a mellor é a idea que podemos ter, moi solitario, non? É dicir, ti coa tua arte, coa tua artesanía, como vos axuda ou en que vos mellora ou por que escolledes o modelo cooperativista neste sentido? É dicir, é vos mellor, gusta vos máis, en que vos... Pois por moitísimas cousas. Vamos a ver, somos autónomos e o autónomo en xeral, pois a cena de Nadal é 1, 2, 3 persoas, vale? Como moito. É moi triste. E as cenas de Nadal, moi importantes. Efectivamente, ali está unha tenda donde todas as marcas, pois como moito, 3 socios, entón as ceas son moi pequeniñas. O feito de facelo nunha tenda colaborativa e ser tanto, ao final sales da tenda co teu turno feito atendida a tenda e levas a túa vida social, compartes con outras marcas, con outras persoas que xa non son non están atendendo contigo e son compañeras de traballo solo, sino que chegas a facer amizade e ao final creas familia, creas vínculos que van máis alá do traballo e ao final acabas creando familia. Para ben e para mal, pero acabas creando eso.
Entón, xuntamos forza, xuntamos enerxía, creamos familia, axudámonos, porque ao final eu ao mellor son moi boa colocando as cousas no meu corner, pero son super mala pois ideando produtos. Entre nós axudámonos e cada unha ten as súas experiencias, as súas habilidades, as súas carencias. Entre todas construímos como esa mellor versión conxunta de todas nós. E encima, pois, soportas os gastos entre todos, entón, é que blanco e en botella. Que bonito iso. Vamos a hacer un análisis de mercado rápido. Para. Vamos a hacer un análisis de mercado. Porque aquí seguro que a xente estábamos dicindo, necesitamos xente que este concienciada cos valores do cooperativismo, que moitos deles son os que precisamente consumen en cooperativas. Vamos a ver. Temos micros preparados aí para o público, non? Sí, están as Vale. compañeras... Hai alguén aquí entre o público que consuma en cooperativas? E que sepa que fai... Uf! Cuántas manos, Dios mío, de mi vida. E ora quen preguntamos? A ver. A ver, a eu quen vi por aí. pasamos o micro? A ela, pasamos ya a ela, a ver. Mira. Ali tamén hai unha mão. A ver. A ver? A ela? Aí. Ou a ela? Ui, a que irades? Sí. Mira que suena. A ver. E que consumes en cooperativas? Pois podemos poñer un exemplo, porque eu son clienta das creativas galegas. E por que? Porque me gusta, me apetece, e porque me encontro cómoda ali, e porque atopo todas as cousas que me gustan e preciso, porque sei que as fan aquí en Galicia, con economía circular, que teñen deseño, que son bonitas, e que teñen todos estes valores dos que falamos aquí, bueno, por moitas outras cousas que Isa ben coñece, roupa preciosa, xoias preciosas, de calidade, de deseño, comida, para agasallos ora nestas épocas, e o que decíades vos, donde consumimos é o que construímos. Efectivamente, determina moito. A ver por aí que tamén dicías, quen era? Quen tiña a mão levantada por aí? Esta fantástica bufanda laranxa. A ver. Hola. Que tal? Que compras en cooperativas? Funciona, sí. Sí. Vale. Que compro en cooperativa? Sí. Bueno, moitas cousas. A alimentación, produtos financeiros, enerxía... Estamos nada, a todo. Vamos a ver. É que eu creo que consumimos... Se pertencemos ao cooperativismo, consumimos no cooperativismo. Eso Claro. é lógico, claro. Eu creo que consumimos máis cosas das que somos conscientes. Enerxía, agasallos, alimentación, cine, libros... Efectivamente, eu creo que xa solo partindo da base de que o leite que tomas pola mañá pode ser dunha cooperativa. Efectivamente. Xa partindo deso, pode ser calquera cousa. Oye, pois que sigamos todos comprando en cooperativas moitísimos anos, non? Pois digo, por Isabel, José Antonio, moitísimas gracias. Gatiñas. Ti tamén compras o leite, non? Jas, ti compras en cooperativas? Pois creo que aínda non. Ai, Bueno, non. igual por despiste, sí, pero Inconscientemente, pero é válido. a conciencia me gustaría tela, pero non consigo chegar. Pero non, non? Pero levas os deberes aprendidos desta Sí, conversa sí, que sí, levamos, eso sí. Bueno. Bueno, Jas, queríamos falar contigo tamén. Porque, Jas, además de que nos está pinchando temazos todo o tempo, el ten moito que dicir. Porque non só te dedicas a isto. No. Tes tamén un proxecto moi interesante Sí, sobre é un espazo inclusivo sí. para a formación de son e musical. Como é isto? Bueno, é un proxecto que ten moitos proxectos, Vale. que se chama Sonora Invisible. Sonora Invisible. Sonora Invisible. E en que consiste? A ver, contanos. Bueno, consiste en levar a música ás persoas e a cultura, promover o dereito á cultura a través da música, con ferramentas como o DJ, non? E a creación musical contemporánea, con ferramentas digitais. E, por exemplo, teño un programa que é Discos da Memoria, que vou a residencias de xente maior, e levo vinilos, que tamén o analóxico funciona, e fago dinámicas para, bueno, pues, amenizarlles e un pouco recuperar a memoria musical e aprender uns de outros, da música da hora e a deles, a música de... Como dixo un amigo, empezar por detrás, por atrás. Empezar por atrás, efectivamente. E despois, outro proxecto que se chama Orquesta Invisible, que é un centro para o Centro Pascual Veiga, que teño un
un obradoiro de creación musical e creamos eso, a Orquesta Invisible, e, bueno, estamos compoñendo cancións para poderlas levar por aí con personas con discapacidade. Oye, que bonito, ¿no? Pois sí, a verdade. Además, creo que vai moi en liña cos valores da economía social que estamos falando xe aquí tamén, ¿no? Ese, podemos dicir, o facer polo ben da comunidade, ¿no? Non tanto pensando en ese rendemento económico e esas Sí, cuestións. exactamente. Que todos podamos disfrutar da música, que é un dereito, disfrutar da cultura, e da música, que é algo que levamos todas e todos, e quen quera tamén dar a oportunidade de convertilo nunha ferramenta, nunha profesión. De feito, tamén dou clases de DJ a un rapaz con síndrome de Down, Rei DJ, que o está petando. Depois buscámolo. E, bueno, traballando nese campo. En ese campo. Oye, pues moitísimas gracias. Mira, gracias, por Has. contárnoslo. Sigue poniéndonos temazos, Sí, eso. Sigue con iso. Bueno, nos imos seguir. Nos seguimos. E vamos seguir nesta línea. Efectivamente. E De que imos falar ahora? Pois, amiga, falamos de varias cousas, entre elas moito de números, ¿no? Pero, máis aló dos números, temos que afondar agora, xa toca, nos valores do espírito do cooperativismo. Efectivamente. Así que imos... Esa solidaridade que comentábamos, ese compromiso coa sociedade, esa inclusión tamén, ¿no? aos máis vulnerables, son valores do cooperativismo que moitas veces noutro tipo de empresas costa un pouco máis atopalos, ¿no? Así que imos a seguir nesta liña, este bloque que llevamos a chamar estilo de vida. Estilo de vida, Lifestyle, sí. como dirían ahora os modernos. Lifestyle, efectivamente. Mira, que estuvimos contando con moitas influencers, pues lifestyle, amigas. Efectivamente. Así que vamos a invitar xa a subir aquí a Judith Santos, representante da Cooperativa Cultural Miudiño, a Cristina Bandín, socia da Cooperativa de Vivendas Albariza, e a Natalia Sorey, de Casas do Maior. Judith, Cristina, Natalí, que tal? Boa tarde. Hola. Como estás? Bueno, que vos pareceu o proxecto de Has? Maravilla. Sí. Conocíadelo? No, Eu no. Me parece moi interesante. Una tarde de aprender muchísimo, ¿eh? Sí. Bueno, vamos a contar un poquinho quenes sodes. Miudiño. Miudiño fai un pouco de todo, un pouco de todo. Porque é unha produtora cultural, tamén é editorial, tamén fai xoguetes de madeira, tamén cuestións de educación. Bueno, un poquinho toca aí todos os paus. Facemos moitas cousas, pero en realidade facemos é unha cousa solo, quero decir. Son como diferentes produtos e servizos, pero o que nos caracteriza é xenerar lazos de amor, digamos, entre a xente e a terra. E ao final aí, claro, salen un montón de cousas. Claro, porque están moitísimos paus que podes tocar. A propósito é un solo, Bueno, logo temos tamén a Albariza e a Casas do Maior. A Albariza, cooperativa que ofrece aos seus socios vivenda en cesión de uso, non é así, nunha comunidade intencional e interxeracional en Compostela. As súas vivendas están diseñadas para ser económicamente alcanzables e respectuosas co medio ambiente e garanten así un futuro sostible para todos. E as Casas do Maior, que son centros de cuidados e de atención para persoas maiores en zonas rurais maiores de 60 anos, que non son maiores, son jovenzuelos tamén, non necesariamente teñen que ser dependentes, non fai falta que sexan dependentes. Bueno, pois... Vamos a empezar a preguntarvos. Vou empezar contigo, Judith, que estabas comentando dos lazos coa terra e demais. Estades moi dedicados á infancia tamén, Sí, non? nos mayoritariamente traballamos con centros, neste momento, escolares. Entón, traballamos aí, profesorado e alumnado. A veces é esta é a sensación miña, polo menos, é unha franxa de idade, digamos, que queda un pouco esquecida para según que empresas, porque, bueno, digamos que non interesa tanto, non sei como o vedes vos. Non o vexo así. Non? De feito, creo que hai incluso sobreoferta e que a rapazada está estresada de tanta oferta que hai. Nos estamos agobiando. Sí. Que raro, É importante tamén o que comentábamos antes disto dos valores cooperativos, de que necesitamos xente que este concienciada con este tipo de valores, tamén unha maneira de ilos educando aos nenos e nenas nestos valores. Sí, a nós nos costa, quero decir, hai centros educativos que son cooperativos e aí xa te saben a lección, non? Pero cando traballamos coa escola pública,
e traballamos co alumnado, aí nos complica un pouco máis, porque en realidade é como que a teoría queda moi bonita, pero despois a aplicación desa teoría leva á práctica non é tan doado. Entón, sí que eu o que percibo é como un gran descoñecemento da economía social, quero dicir, aquí non, porque estamos en familia, non? Pero sales aí fora e nós temos que explicar moito que é a economía social, temos que explicar moito que é a cooperativa, que somos unha cooperativa sin ánimo de lucro, o sea, aí ya eso peta a cabeza de calquera, porque non se entende, e despois determinadas decisións que tomas. Entón, aí é como que no traballo diario e é unha complexidade tamén, porque ao final tú eres exemplo para outras persoas, non? Das cousas que faz ben e tamén das cousas que non faz. E moitas veces onde non faz e marcas eses límites, bueno, pois aí tamén hai unha educación en el no. Digo eu, falando un pouco destes modelos de cooperativas de servizos, Cristina, queríamos te preguntar, nunha sociedade tan individualizada, poden ser estes modelos de cooperativas de servizos unha resposta diante dese individualismo que parece que sufrimos hoxe en día? Sí, eu creo que pode ser unha resposta porque a estructura mesma xa xenera máis convivencia, xa xenera máis cuidados, xa xenera pois facer cousas xuntos, non? Entón, o feito de estar traballando en equipo no proxecto desde o momento cero, agora temos xa o terreo en Roxos, non? Pero desde o momento cero que un grupo de persoas soñaron isto, non? Pois eso fai que protagonicemos moito o proceso e que nos fagamos máis amigos, que teñamos vencellos máis fortes e que poidamos, lóxicamente, pois, ser máis sensibles ás necesidades dos demais e a dar resposta a iso, non? Creo que, además, a vivenda é un tema complicado, non? A día de hoxe, tal como está a situación de acceso á vivenda, son máis necesarias que nunca as cooperativas neste ámbito. Claro, eu penso que isto é para xente que busca a vivenda, evidentemente que agora se especula coa vivenda, é un ben super caro e super pouco accesible, ¿no? Para xente nova e para todo o mundo en xeral, porque están os prezos desorbitados, ¿no? Pero, ademais, é tamén para quen busque vivenda e algo máis, ¿no? Porque esa parte de facer a vida comunitaria, de facer comunidade, de axudarnos, de conciliar, de estar atentos aos cuidados dos demais, non? Bueno, pois, cun equilibrio entre o privado e o comunitario, pois, tense que buscar, non? Tampouco é un modelo que poida servir a calquera persoa do mundo, non? Senón a xente que lle guste vivir así a vida, non? E das casas do maior tamén hai outros desos temas, no? Que, bueno, temos unha poboación cada vez máis avellentada, cada vez vamos facer máis falta este tipo de centros e de recursos de atención ás persoas maiores. Non sei se o feito de que sexa unha cooperativa en que maneira pode axudar a levar mellor esta etapa. Las casas del mayor en realidad es una herramienta muy útil, una herramienta muy poderosa para las personas mayores que viven en el rural. Pero el programa Casas del Mayor ya lo creó la Consellería de Política Social teniendo pues, una idea de dar una atención, una cuidadora a 5 personas mayores en un entorno de concellos de menos de 5.000 habitantes. Un poquito, nosotros la perspectiva que le dimos, que así lo recogía la orden, que podía ser a través del cooperativismo, pues lo que hicimos en la Costa da Morte es juntarnos 21 mujeres y vamos a ser ahora, cada convocatoria vamos creciendo, eso quiere decir que la cosa funciona. Y bueno, le hemos dado la vuelta así a través del cooperativismo y de la economía social, pues ahora somos 21 mujeres, todas bueno, pues cuidadoras, y todas podemos seguir viviendo en nuestro entorno, que eso también es lo que, bueno, pues también algo emprender en tu mismo concello, que es uno de los requisitos. Y otra de las cosas también que hemos innovado dentro de lo que era, bueno, pues de lo que es la orden, pues es que esas casas del mayor pues son cedidas
a través de, bueno, pues de los concellos colaboradores, 9 con los que estamos trabajando, y eran pequeñas unitarias, porque ya sabemos todo lo que estábamos antes, nos hemos conocido y hemos estado hablando pues de que cada vez la población está más envejecida, no quedan niños, ya en el entorno rural menos que aún en... Y bueno, pues esos espacios estaban ahí infrautilizados y los hemos pues dado la vuelta, y ahora pues son esas casas del mayor, donde están 8 horas, de lunes a viernes, pues personas mayores, como habéis dicho vosotros, poco dependientes, ¿no? Realmente lo que más hacemos es paliar la soledad, convivir allí los 5 que estamos con la cuidadora. Esa solidade, non? É precisamente unha das cousas contra as que loita tamén un pouco o cooperativismo, non? Ese xuntarse entre todos, tecer redes. Se vos parece, vemos un vídeo que nos deixou aquí Nusca Chousa, que creo que ten un par de preguntas para vos tamén, a ver se podedes contestalas. O cooperativismo nas aldeas está presente e forma parte da nosa tradición popular. Coidámonos unhas das outras de xeito natural, como unha especie de modelo de vida. É algo que necesitamos porque é unha maneira de coidarnos entre nós como personas, como comunidade. Todas as persoas intentamos ser o máis independientes posible, pero sempre hai algo que nos falla. Ou non nos vai ben unha colleita, ou non podemos tampouco ter de todo. Entonces, o que eu teño vou dar a unha veciña ou unha persona que me vai a axudar de outra maneira, e ela dame, pois, non sei, cousas que eu non teño, por exemplo, pois mel ou viño ou verduras, e este ano a mí non me foi moi boa. Forma parte da cultura popular tradicional, esas leyes que non están escritas, pero que fai todo o mundo, porque axudándonos unhas ás outras, coidámonos entre nós. E aproveitando que estades aí persoas que representades cooperativas de axuda á infancia, á vivienda ou á persona maior, quería vos preguntar como poden estas cooperativas axudarnos a coidarnos e a mellorar a nosa calidade de vida. Boa pregunta, Boa pregunta. ¿Verdad? Como creamos esa comunidade a través da fórmula cooperativa? Bueno, é unha boa pregunta. Para nós, por exemplo, é moi importante non desvincular o cuidado das persoas do cuidado do medio que a rodea. Entón, para nós a filosofía base é coñecernos, coidarnos internamente entre o grupo, mas tamén coñecer e coidar o hábitat no que vivimos. Entón, todo o que facemos de intervención en espazos escolares, naturalización, sempre é un chamamento a acción social e, fundamentalmente, para que cada quen poña en valor... Achégate un pouquinho, Judith, para que te cada quen mellor así. poña en valor o seu propio espazo. Entón, para nós, dende o punto de vista, tal vez, da psicoloxía ambiental, aí como psicólogos facemos un montón de fincapé na importancia así desa comunicación bidireccional entre o cuidado personal de cada quen e unha boa xestión emocional, ¿no? E aí ese ámbito do cuidado da crianza, pero tamén das relacións entre comunidades, e como pasamos de aí a ese cuidar o medio que nos rodea e a poñer en valor. Cando falamos cos coles, por exemplo, facemos moitísimo fincapé no profesorado, na importancia de que persoas de referencia fagan esa posta en valor de árbores enlleiras, de espazos saudables e que os empreguen no día a día da rapazada coa finalidade de que a rapazada colla apego pola terra. O sea, sin amor pola terra é inviable que haxa cuidado, e o cuidado é mutuo. Nos é como traballamos aí. Moi ben, pois moitísimas gracias, Judith, Natalie, Cristina. Imos quedarnos con estas reflexións, así que nada, moitísimas gracias por participar nesta mesa. Bueno, Leila, desde logo, en cantos ámbitos da nosa vida está presente o cooperativismo? E eu non tiña nin idea de que había tantos. Sabes, totalmente. Dende o sector primario ata, os coidados, pasando polas finanzas. Crees que nos queda algún aínda? Ui, seguro que hai moitísimos, pero espérate, que eu sei que están por aquí. Eu creo que podemos persoa... preguntarlle, vente comigo para baixo. Creo que está por aquí unha persoa que nos pode axudar a resolver Temos en primeira fila. a pregunta. Ana Olveira. Ana Olveira, a ver se temos un micro para Ana. Aí Hola, está. Ana, que tal? A ver, Ana, que tipos de cooperativas Presidenta do Espazo COP, Ana, Eso, antes de nada, por eso eso é experta aquí nas cooperativas. Que tipos de cooperativas nos faltan, Ana, por favor? Pois a ver, vimos moitas, pero hai algunhas que nos quedaron atrás, como poden ser as cooperativas de farmacéuticas, que estuvemos a semana pasada nunha delas, Sí. as cooperativas do mar, que tamén non estuveron hoxe aquí,
e que tamén están moi presentes en Galicia, as cooperativas de educación, os coles cooperativos, ou que poden ser os profesores e as profesoras os donos da cooperativa, é dicir, os traballadores e as traballadoras, ou poden ser os pais e as nais das crianzas, as donas de cooperativas, co cual cooperativas de consumo, neste caso educación. Poden non nos faltar tamén, que tampouco estuveron hoxe aquí, as cooperativas industriais. En Galicia tamén temos algunhas cooperativas industriais. Tuvemos moitas ligadas ao sector textil, pero agora témolas ligadas á automoción, por exemplo, e tampouco estuveron aquí hoxe. Podíamos votar aquí todo o día, Sí, Sí, ahora, os culturais, ¿no? E últimamente, Galicia está sendo, eu diría que pioneira a nivel do Estado español nas cooperativas culturais. Aí está. Ai, a cultura que importante tamén. Sí, algo saleu por aquí, pero as cooperativas culturais en xeral, de feito, a semana pasada tuvemos un encontro de cooperativas culturais de todo o Estado que estuveron aquí vendo precisamente cal é o ecosistema que favorece esas cooperativas culturais en Galicia. Ai, que ben. Oye, das cooperativas culturais que vexo aquí sentada... Sí, que yo vos a decir, teño a Emi aquí ao meu lado, que Ai, mi Candal. Emi Candal, que é membro do Consello Reitor de Espazocop, e ademais é a representante das cooperativas culturais no propio Consello. Eu creo que ela é a que mellor nos pode falar delas. Oye, Emi, cantas hai en Galicia? Que me dá curiosidade. Pois, como antes lanzabades aí unha pregunta de ver se acertaba o público ou non, eu vou a facer unha pregunta. A ver. Venga. Veña. Cantas cooperativas pensades que se fan nos últimos anos que se están constituindo cooperativas culturais galegas nos últimos anos? A ver. Mais ou menos de 20? Máis ou menos de 20. Máis ou menos de 20. Ao ano. Nos Ao últimos anos. A ver. Más. Máis. Sí? Sí, sei que hai xente que sabe, porque nos últimos anos constituíronse por riba das 30 Por riba das cooperativas 30. Ao ano. culturais ao ano. E aí hai cooperativas de recente creación, de xente moza, moita dela, de todos os sectores culturais que vos poidades imaginar, e tamén cooperativas con moitos anos de vida, con máis de 25, aínda non hai moito que entregábamos un dos recoñecementos de Espazocop a cooperativas culturais con máis de 25 anos de vida. Por tanto, é un sector no que o cooperativismo está moi presente e no que somos referencia no Estado, como decía, non? Oye, pero non será que estamos arrodeadas de cooperativas culturais e que non nos damos de conta? Pois igual sí. Hai algunha cooperativa cultural aquí? Uy, Ai, pero bueno, pero que son esta xente? Somos da Espera, que lle Ferrol. den un micro, que lle Será den un micro. posible? A ver. A ver, levantadevos. Que bueno, vos conocemos vos ademais. Perfectas. No, Un non nos aplauso coñecedes de para nada. Oye, un aplauso para la Feroz. Por favor. Que nos fixeron esa actuación aí antes. Sí. Vos sodes cooperativa cultural, entón, Nos tamén. somos cooperativa cultural dende hai 2 anos. Que caladiño tiñades, Oxe, bueno, dixémolo unhas cantas veces ao principio. Bueno, non suficientes. Dende hai 2 anos. Dende hai 2 anos. Hoxe estamos 3, somos realmente 5 socias e antes de facernos cooperativa probamos como distintos xeitos de organizar o traballo, pero realmente chegamos á solución da cooperativa porque é a que máis se aliña co noso xeito horizontal de xerar traballo para todas, de ter a responsabilidade de todas igualmente. E outra cosa que nos pasa tamén é que somos máis conscientes tamén de todas as cooperativas que temos ao redor e a verdade é que estamos moi orgullosas de formar parte deste tecido cooperativo porque creemos que é un xeito de cambiar todo o sistema económico, non? Creo que para ser cooperativa hai que ter unha sensibilidade especial tamén relacionada pois co que tes ao redor, non só co teu sector do teu traballo. Entón, para nós foi unha solución moi natural. Oye, pois o que comentábamos antes, que ao final son esos valores tamén, Sí. esa democracia tamén a hora de traballar dentro de, pois neste caso, dunha cooperativa. Moitísimas gracias. Moitísimas grazas. Bueno, Escoita algunha unha máis? cousa. Algunha cooperativa cultural máis que hai por aquí? Ao final é que a mí xa me están convencendo e menos ter que facer nós cooperativa tamén. Sí, bueno, de feito, facendo o guión, démonos de conta de que teñamos que ser unha cooperativa e non nos somos. Sí, a verdad. Bueno, a xente comete errores, non pasa nada. Non Sabes pasa que é nada. cooperativa tamén cultural? Hasta en Xugueiras. Hasta en Xugueiras. Facendo guión, démonos de conta deso. Flipamos bastante, a verdade. Non nos sabíamos tampouco. Pois sí. Bueno, imos chegando cara ao Imos chegando final. Temos unha pequena sorpresa. Sí. Porque estamos no Ano Internacional das Cooperativas
xa que estamos co conto este da cooperación e demais en todos os ámbitos, pois aquí, que nos decidiron cooperar tamén este ano? Pois a Consellería de Emprego e a Consellería de Cultura. Fíjate tú. Así Fíjate que... tú, teñen algo que contarvos. Algo Non teñen vamos que a dicir comentar, nada, algo vale? teñen que Non contar. queremos estropear a sorpresa. Así que vamos a invitar a que suban aquí a Marta Mariño, directora xeral de Traballo Autónomo e Economía Social. E a Valentín García, secretario xeral de Lingua. A ver que nos contan. Un aplauso, un aplauso. Por favor, un aplauso para eles. Ti non digas nada todavía. Viñemos aquí a non dicir nada. A verdade é que guardamos bastante ben a sorpresa. O que queremos facer agora é un pequeno avance, vale? Había unha idea que rondaba na cabeza da Consellería, que queríamos facer que este ano internacional tivese un colofón importante. Bueno, viñemos traballando, buscando fíos, e como decíades vos, pues intentando colaborar. Nada, apareceu Valentín, xa foi o salvador. Intentamos darlle forma. Vamos, antes de que fale Valentín, vamos mostrar un pequeno avance do que vai ser no ano 2026 pues algo moi importante para o sector das cooperativas, que vai a formar parte do seu, vamos a decir, do seu book a partir de agora. A ver se podedes imaginar ou adiviñar o que é. A ver. E nós postos a pensar, dixemos que podemos facer algo que identifique as cooperativas e que todo o mundo se sinta empoderado, empoderadas por pertencer a unha cooperativa, por facer unha cooperativa, non? Pois que hai algo que enardeza máis o ánimo que un himno, non? E aí empezamos, pois, Marta e máis eu a darlle voltas e dixemos, pois vamos a facer un himno. Que outra forma tamén de cooperativa cultural hai que unha orquestra, unha banda de música, unha coral, pois é unha forma tamén de escenificar a colaboración. Ben, pois eu creo que dos himnos máis bonitos que hai en Galicia, eu que coñezo moitos e que me toca gestionar moitos, eu creo, Marta, que este vai ser dos himnos máis sonoros, sinfónicos e pegadizos. Veredes que rápido sodes capaces de ver todos os valores que ten aí, non? Sí, é certo. Digamos que ademais forma parte como é o que supón o cooperativismo, é un himno que ten a mesma base en toda España e todas as cooperativas en cada comunidade autónoma teñen esta mesma base do himno e nos vamos a poñerle letra en galego e vamos a facelo noso. Como fisteis xa coa Federación de Bandas, coa Federación de Coros. A letra está preparada por Claudio Rodríguez Fer, un dos profesores máis prestixiosos, profesor da Universidade de Santiago, que o adaptou ao galego, porque temos que ter a nosa lingua en galego para marcar outra vez tamén máis a denominación de orixe, a proximidade, todos estes valores que estabades agora falando deles aquí das cooperativas, verdade? A confianza, a proximidade, a colaboración, o emprendemento, todo iso está neste himno. E é un himno que quedou moi bonito, veredes, seguramente todos coñecedes himnos de nacións, de países, de rexións, de equipos de fútbol, pero este é un himno, de verdade, dos máis sonoros que vai quedar. A letra de Claudio Rodríguez Fer, a dirección musical do mestre David Fiuza, un dos mestres musicais tamén máis prestixiosos do panorama musical agora mesmo, acaba xusto estes días de aprobar como director da banda musical de aquí de Municipal de Santiago, outra vez, e vístelo aí tamén esas imaxes, non? Eu creo que vai ser unha forma de que todas as cooperativas se sintan moito máis cercanas unhas das outras, máis musicais e máis alegres, non? Tamén, porque os himnos
tamén meten tensión arterial na vida das persoas, verdade? E tamén fai falta para as economías sociais e colaborativas pois ter esa parte. E ademais, dentro do ámbito da cultura temos moitísimas cooperativas, bueno, dicían o Valor de Feroz, ¿no? Que estaban promovendo moitísimas cooperativas culturais. Bueno, pois nada máis, tedes aí o avance, a letra poremos tamén a disposición de todos. Bueno, pois nada, haberá que esperar un pouquiño máis, pero que saibades que isto ten unha forma moi interesante, como di Valentín, de todos e para todos. Moitas gracias. Bueno, vaya sorpresa, ¿eh? A verdade é que sí, Eu non o esperaba. Eu xa estou pensando... Gracias, Marta, e gracias, Valentín. Gracias aos dous. Eu, a verdade, xa estou pensando en anotarme a coro, amiga, non sei ti, como propósito de 2025. Vos xa vos podedes ir poñendo as pilas, que ides ter que aprendelo todos, eh? Polo menos hai uns exercicios de calentamiento vocal, polo menos, para cantar. É certo. Sí, Bueno, acaba o Ano Internacional das Cooperativas. Este ano, efectivamente, 2025. Ainda nos quedan pouco, as cooperativas siguen tamén. E Sí, vai ¿no? acabando tamén esta gala. Esta pequena tarde. Exacto. Así Sí. que vamos a dar paso xa a última persoa que vai falar hoxe, además de nós, que é o conselleiro de Emprego, a José González. Un aplauso para él. Moi ben, boa tarde a todos e a todas. Cando falamos de poder celebrar o Ano Internacional das Cooperativas, eu pedín un lugar emblemático para facer esa celebración de peche dese ano. Me creo que, bueno, se podían buscar moitos sitios, pero estar hoxe aquí, pois na Praza da Quintana, facendo esta celebración, creo que para estar todos moi satisfeitos, non? Ese Ano Internacional das Cooperativas, que foi declarado baixo o lema, que está aí tamén, as cooperativas construen un mundo mellor, non? Eu creo que esa premisa representa moi ben o que supoñen as cooperativas, que son un modelo empresarial clave no desenvolvemento económico, na cohesión social e tamén na fixación de poboación no territorio. Hoxe falouse de algúns dos sectores económicos nos que hai cooperativas en Galicia, o sector primario, as finanzas, o relacionado co estilo de vida, o cuidado dos maiores, acabamos de escoitalo, e tamén, por suposto, as cooperativas culturais. Este evento volve a ser un exemplo do potencial que ten o cooperativismo en Galicia, non? Vimos aquí, ou acabamos de ver, eu pensei que o íamos ver completo, non quedou aí a medias, quedamos todos coas ganas de verlo, non? Ese himno cooperativista galego que está grabado pola Banda Sinfónica de Galicia e a Federación Coral Galega. Tamén a Cooperativa de Teatro Feroz, que estreou, non tuve ocasión de vela, pero despois sí que os escoitei, esa peza teatral preparada para o evento. É dicir, é bo, xa que estamos falando de cooperativas, tamén ver o traballo desas cooperativas. Grazas, por suposto, ao Consello Galego de Cooperativas, a todos os que formades parte delas, por participar na organización deste evento, que para min tamén ten dúas cuestións que son clave, polo menos, no facer desta Consellería da Xunta de Galicia, que é a colaboración público-privada, e, por suposto, tamén o tender a mano, falar e tratar de facer as cousas en común. Por unha parte, a administración, que tamén somos persoas, e poñemos no centro as persoas, e as cooperativas, como non pode ser de outro xeito, non? Eu creo que hai que poñer cifras, non? Antes falaba Espazo Coop das cooperativas culturais, 30 é un bo número, pero creo que os números do cooperativismo, e aproveito tamén para felicitar a CLUM por esa fusión ou unión que se ten producido, quero dicir unha cousa con claridade. Eu son da parte do cooperativismo agrario porque son fillo, neto, sobrino, irmán de cooperativistas de Coren e tuven tamén que ver coa cooperativa vitivinícola do Ribeiro. Non quere dicir con eso, digo papá Espazo Coop, que non defenda todo o espacio cooperativista porque son un convencido, vivino na familia, creo moito neste modelo, pero efectivamente hoxe no sector agrario sí que vemos, ademais de ese modelo cooperativista, empresas que acadan un tamaño e que acadan unhas cifras realmente impresionantes, que son claves no desenvolvemento de todo o sector primario galego, non? Pero dando esas cifras de todo o cooperativismo, pois estamos este ano xa por riba das 2.000 cooperativas activas, é dicir, estamos en 2.095. Pero a min, cando revisaba os datos, pareceme moi interesante decir que temos un 40% máis de cooperativas que hai só 5 anos. Fixadevos,
Unhas cooperativas que facturan máis de 3.000 millóns de euros o ano, e as cifras, bueno, xa de emprego son auténticamente impresionantes. Entre socios e persoas por conta allea superamos os 78.000. Os datos do 2024, 190 cooperativas, algo máis de 30 culturais, e nesas 190 cooperativas, 500 persoas promotoras. En este ano 2025, os datos pechámolos a 1 de decembro, 175 cooperativas e preto de 600 persoas promotoras. Volvo a repetir, son uns datos moi importantes que nos sitúan a Galicia como un referente no cooperativismo a nivel nacional. Pero que, ademais, están en todo o territorio, están presentes de xeito significativo nas 4 provincias. Son, para min, un exemplo de emprendemento ligado ao territorio. Fai pouco máis de 2 semanas falábamos no Monasterio de San Estevo de Ribas do Sil precisamente dese emprendemento. Un emprendemento que nace e crece no territorio, que aproveita os seus recursos e que trata, en definitiva, tamén de respostar ás necesidades do territorio. Antes o que escoitábamos aquí desas cooperativas de cuidados teñen algo que ver tamén con cousas que facemos dende a Consellería, pero, volvo a repetir, o que buscamos é ter ese impacto no territorio. Nos traballamos da man das cooperativas en varios frentes, e eu quería mencionar algún deles. En primeiro lugar, a estrategia de economía social, que se fixo da man do sector. Agora mesmo estamos na segunda estrategia, co Horizonte 2027, buscando crear 4.000 empregos e 400 novas entidades. Hai aquí máis entidades que representan a economía social, e buscando o seu posicionamento nos sectores tecnolóxico, verde e industrial. O anteproxecto de lei de cooperativas, no que, como dixen antes tamén, facemos mención a novos modelos de cooperativas, prestamos especial atención ás cooperativas de cuidados, ás cooperativas de vivendas, de vivenda, ás cooperativas ligadas ao ámbito enerxético, acollendo moitas das alegacións. Vou a dar unha mensaxe clara, a lei de cooperativas, o anteproxecto de lei de cooperativas, é para os cooperativas. Por lo tanto, estamos na fase de recepción e de contestación ás alegacións. Todas as alegacións serán tidas en conta e oportunamente contestadas e explicadas, porque queremos manter, como digo, ese espírito colaborativo, ese espírito de diálogo que sempre temos neste ámbito. Simplemente darvos tamén, non vos quero agobiar as cifras, pero as cifras do orzamento do ano que ven, que creo que é representativo, 45 millóns de euros para toda a economía social. Este mesmo, iba a dicir lunes, porque casi todos os consellos son lunes, pero foi día santo, este martes, é dicir, fai 2 días, aprobamos novas medidas na economía social ligadas, por exemplo, á rede Eusumo. E quero facer unha petición, xa que estamos aquí, non é por botar balóns fora, pero hai outra cuestión importante para as cooperativas na que necesitamos a cooperación do Goberno Central, que é o réximen fiscal das cooperativas. Eu que teño un certo coñecemento ao respecto, creo que é un réximen totalmente desactualizado. Hai unha lei que xa ten máis de 30 anos e creo que se ten que adaptar á nova realidade, que hai que modernizar ese régimen fiscal e, sobre todo, hai que otorgarlle ás cooperativas de xeito automático calquer beneficio fiscal que se lle dé a outro tipo de sociedade. Eu non me quero estender moito máis, porque, ademais, como dixeron, gracias a Dios, xa a última, creo que dixestes, non? Xa a última, polo tanto, vou adecuarme ao tempo. E quero pechar apelando, como dixen xa varias veces, a necesidade de ir da man, agrupados e coordinados para traballar a prol do sector. Pois evocando ou recollendo as palabras de Otero Pedrallo, que di que o traballo que une as persoas crea máis que riqueza, crea destino. Por lo tanto, sigamos tecendo ese destino xuntos para que Galicia siga medrando de todos nós e, por suposto, tamén das nosas cooperativas. Moitísimas grazas. Bueno, moitas gracias. Moitas grazas, conselleiro. Moi ben axustado o tempo. Moi ben axustado, señor, perfecto. Bueno, pois xa está, tía, xa rematamos. Se acabouse. As cooperativas, Que aprendiches das cooperativas, ti, Iria? Pois, fora bromas, preparando este evento, aprendí un montón de cousas de Nunca cooperativas. soupemos tanto de cooperativas como ata agora, O sea, daba un pouco de vergoña dicir algunha cousa que aprendí porque era como bastante básica, pero, bueno, pues no sabía, Pero non somos máis conscientes aínda de que hai que seguir traballando en ese transmitir os valores do cooperativismo E ao creo que resto quedaron claros, da a xente sociedade. que falou aquí con nós que falou moito e moi ben,
e creo que quedaron claros esos valores do cooperativismo e, bueno, este ano foi o Ano Internacional das Cooperativas, que años moitos anos máis, esperemos que cada vez con máis forza. E nada, por a nosa parte, pola parte do Fallado Podcast, moitísimas grazas por terdesnos atendido, a Ordive tamén pola organización do evento, por ter descontado connosco, e moitísimas grazas a todos os asistentes, por suposto, e nada, que vivan as cooperativas. E temos que responder ao que preguntábamos ao principio. Ai, é verdad, oiche, é verdad. Que Para mí xa me quedou claro, sí, pero que claro. efectivamente, a mí tamén, pero bueno, nunca está de máis dicilo que sí que se pode vivir dentro do cooperativismo de forma completa. Así que imos quedarnos con isto. Moitísimas gracias a todos por vir e a todos os que participaron tamén aquí por subirse a falar con nós. E vémonos cando se celebre o próximo Ano Internacional das Cooperativas, que esperamos que sexa pronto. Moitas grazas.